O proxecto AgriFoodTech é un proxecto europeo que se enmarca no programa Europa Digital, que pretende poñer a disposición da cidadanía europea instalacións para poder facer testeo e experimentación pois neste caso no ámbito agrario. O proxecto vai a empregar a inteligencia artificial e a robótica orientada ao desenvolvemento de produtos e de servizos para o agro. E para eso pois temos unhas instalacións nas que se vai a poder traballar con sensórica, que vamos ter unha rede LoRa de comunicacións, imos ter tamén unha rede 5G e todo eso se vai despregar con o único objetivo de que eses proxectos de IA e robótica se podan desenvolver nun entorno real. Un dos obxectivos deste proxecto é a medición de gases de efecto invernadoiro e para iso nestas instalacións vanse a instalar un equipo para a medición de gases de efecto invernadoiro e un sistema de medición automática nos comedeiros para saber o que están inxerindo as vacas en todo momento e poder relacionar isto cos gases que están emitindo nese momento. É un proxecto que involucra 9 países europeos, cun investimento total de 60 millóns de euros e queremos desenvolver que as empresas, sobre todo as empresas, as PEMEs, veñan aquí a poder desenvolver tecnoloxías e poder comprobar que o que eles teñen, no que eles están traballando, pois que nun entorno real realmente funciona e é de proveito para os gandeiros e os agricultores.